Ola, como están? O que será o futuro alcalde de Santiago deixouse ver esta mañá no Pazo de Raxoi, onde se está poñendo o día nos temas relevantes para a cidade. Agustín Hernández non puido evitar os medios de comunicación, os que lles volveu manifestar o seu desexo de tomar posesión canto antes para que Compostela retome a normalidade. Por iso, o exconselleiro de Medio Ambiente lamentou que PSOE e BNG recurriran ante a Xunta Electoral Central a designación de concelleiros non electos. Bueno, estamos a espera de que analicen as alegacións, nos pensamos que eso poderá acontecer probablemente mañá. Intentar que o Concello de Santiago volte á normalidade, teño que agradecer o traballo que están a facer os membros da candidatura do Partido Popular, que agora mesmo contan co acta, e lamentar que aqueles que pois fai unha semana e dúas semanas pedían a volta á normalidade, están a demostrar que non teñen o mínimo interese pola cidade nin polos seus veciños, que o único que lles preocupa é o seu interese partidista. O único que nos pedimos é que nos deixen voltar á normalidade, que é o único que queremos. Os xornalistas interceptamos a Agustín Hernández nos corredores do Pazo de Raxoi mentres agardábamos por unhas declaracións do aínda rexedor. Ángel Currás reiterou que o relevo na alcaldía se producirá a próxima semana, se ben os prazos dependerán da Xunta Electoral Central. O alcalde está convencido de que este órgano desestimará as alegacións de PSOE e BNG contra a designación de concelleiros non electos. Esta imaxe ten os seus días contados. O alcalde confía en que a próxima semana poidan tomar posesión das súas actas os novos concelleiros do PP, nun pleno no que tamén Agustín Hernández será designado novo rexedor de Compostela. Os prazos dependen da Xunta Electoral Central, pero Ángel Currás está convencido de que as alegacións de PSOE e BNG contra a designación de edís non electos non terán moito percorrido. Bueno, eu confío que sexa pois, a próxima semana, espero que así sexa e que non se demore máis tempo. Eu penso que pode ser, desde logo, pois, martes, mércores, xoves, non sei. Eso todo dependerá de cando recibamos as credenciais da Xunta Electoral Central. Eu non teño dúbida ninguna de que esas alegacións se resolverán favorablemente a, desde logo, o Partido Popular, e que, por tanto, todo demais, o levo dicindo, son atrancos, son pedras no camiño, sencillamente por intereses personais, personalistas e políticos, tanto do Bloque Nacionalista Galego como do Partido Socialista, non? O que Ángel Currás segue sen querer aclarar é cando renunciará a súa acta de concelleiro unha vez tome posesión Agustín Hernández. O alcalde deixa abertas as portas do seu futuro. Bueno, hai, lóxicamente, como saben, eu son docente, por tanto, indudablemente, sei o primeiro futuro, pero, bueno, eu todavía non... Non seguirá na vida pública, noutro cargo... Non, nunca se descarta nada. Ese futuro docente, en que prazo... Bueno, eso xa veremos. Me preocupa agora facer o relevo, facer a, desde logo o cambio no Concello. Hai moitos proxectos en marcha, hai que deixar, desde logo, moi ben aclarado o estado de cada un dos proxectos e de cada unha das áreas. Creo que aí, lóxicamente, teño que xugar ese papel tamén de facilitar esa transición e despois xa falaremos. Tamén a tenente de alcalde Reyes Leis insistiu hoxe nas súas críticas á oposición polas alegacións presentadas ante a Xunta Electoral Central. Reyes Leis acusa a PSOE e BNG de querer desviar a atención de cuestións que lles afectan. Que se queda a intentar paralizar a cidade, paralizar a actividade, que o goberno non poda funcionar, que non poda traballar. Que, bueno, supoño que todo isto atende a razóns de interese persoal por parte dos portavoces para tapar outro tipo de cousas, non? Pois como... condutas antidemocráticas nas que hai pisos patera con votantes, familiares e amigos de uns e de outros, que creo que eso sí que é unha actividade que de vergoña e que non me gusta que ocorra así. O PP acusa a oposición de querer pervertir a doutrina do Tribunal Constitucional e así o sinala nas alegacións que registrou onte ante a Xunta Electoral Central. Ademais, os populares aseguran que os membros da lista ca que o partido concurriu ás eleccións de 2011 renunciaron por vontade propia a tomar posesión das súas actas. Como dicimos, o PP insiste en que os membros da súa lista renunciaron voluntariamente a asumiren as súas actas de concelleiros, pero ese argumento non lle vale o voceiro municipal do PSOE. Paco Reyes botou man de meroteca para lembrar as declaracións que ven facendo Agustín Hernández e que apuntan a que foi o partido o que decidiu que o próximo alcalde de Santiago deseñara un goberno a súa medida. E non está a decir que viuse obrigado polas circunstancias de que a maioría deses 11 persoas, 9, porque el e Marta González sí que entran, no de Agustín Hernández, que dos 9 que quedaban na lista, ninguén deles
quisera formar parte dun goberno presidido por Agustín Hernández. Eso non o di Agustín Hernández. O que di claramente é que quería ter as mans libres e que lle deixan as mans libres para elixir o goberno que ele entende que ten que dirixir esta cidade. Paco Reyes tamén respondeu ao argumento do PP de que Agustín Hernández non necesitaría dos votos dos concelleiros non electos para ser elixido alcalde. O voceiro socialista pon o acento en que iso só sería posible nunha segunda volta da votación. O edil cree que a Xunta Electoral Central se pronunciará o venres e explica que hai tres opcións. A primeira, que o órgano admita as alegacións, os concelleiros non electos non poidan tomar posesión e que se designe unha xestora para Compostela. A segunda, que non se suspenda o nomeamento dos edís, pero que a propia Xunta Electoral remita o caso ao Tribunal Constitucional. E a terceira opción, que rexeita as alegacións da oposición e que sexan PSOE e BNG os que teñan que recurrir ao Tribunal Constitucional. Os socialistas están decididos a facelo, pero aínda non está clara a estrategia xudicial a seguir. Esa decisión marcaría os prazos, porque un recurso de amparo podría tardar ata 2 anos en ser resolto, mentres que a resposta a un recurso electoral tería que chegar a un prazo máximo de 60 días. En outra orde de cousas, Paco Reyes foi preguntado hoxe polas conclusións do informe elaborado pola dirección do PSDG sobre as afiliacións masivas ao partido en Santiago antes das primarias das que debe sair o próximo candidato socialista á alcaldía. Reyes, que é un dos aspirantes, respalda ese estudo que só pon en dúbida 16 das 311 altas registradas nos últimos meses e que nega a existencia de pisos patera. Agora di, haberá que esperar o que diga Ferraz, que ten a última palabra ao respecto. Como todos coñecen, o tema das nosas afiliacións é un tema que ten avaliado os órganos do noso partido, teñen feito unha revisión do censo, teñen acadado unhas conclusións, nos, dende logo, apoiamos esas conclusións dos órganos do noso partido, e agora vai ser remitido, como todos coñecen, a Ferraz, que é quen estatutariamente ten a responsabilidade última, e, polo tanto, esa é a situación. Comprendo que a dona Reyes lle moleste un incremento de afiliados no Partido Socialista. E todo isto, mentres estamos pendentes da decisión que adopten os traballadores de Urbaser, que, como xa vimos contando, ameazan con convocar unha folga na recollida do lixo que arrancaría o próximo día 14. O alcalde e a tenente de alcalde reuníronse onte co comité de empresa e agora non descartan manter outro encontro a tres bandas para mediar no conflito. Reyes Leis confía en que o paro non chegue a materializarse. Os próximos días serán vitais para que en Santiago non se repitan as imaxes que nestes días se ven en Lugo, rúas ateigadas de lixo por mor da folga dos traballadores de Urbaser. O goberno local reuniuse onte co comité de empresa a petición dos sindicatos para coñecer cales son as súas demandas, explicaba o Reyes Leis. Básicamente, o que trasladan é que hai incumplimentos do convenio de 2010, que xa non están recollidos, é certo, en 2013, no convenio de 2013, pero que, polo que parece, se estaban a facer verbalmente, estaba a ser unha dinámica da empresa, non? Polo que eles nos trasladan, o que máis les importa é o que atañe a non que non se conselen nin os salarios nin as antigüedades, e tamén a que se incorporen eses dos traballadores que fai xa un ano que non están na empresa, non? O próximo xoves está prevista unha reunión entre os traballadores e a dirección da empresa. Se non hai acordo, haberá convocatoria de folga indefinida a partir do 14 de xullo. Aínda así, os sindicatos sosteñen que hai marxe para negociar e por iso o goberno local non descarta exercer de mediador. Entendemos que non hai ningún motivo porque non hai ninguna modificación no contrato do Concello con Urbaser como para que Urbaser teña alguna modificación nos contratos cos traballadores, non? Entón, o Concello está cubrindo todo o que é o contrato, está a pagar en tempo, está a asumir as súas obrigas e a empresa ten que facer exactamente o mesmo, non? Entón, esperamos que se solucione, que non chegue a convocatoria de folga, ainda así os traballadores decían que, bueno, que eles estarán a negociar ata o día antes da folga. A tenente de alcalde volveu facer un chamamento á responsabilidade para que Santiago non teña que sufrir unha folga do lixo en plenas festas do Apóstolo. Iso, di Reyes Leis, perxudicaría a imaxe de Compostela, pero tamén afectaría en termos económicos. Reyes Leis tamén deu conta hoxe dos resultados da fase inicial dun proxecto da Concellería de Comercio para que algúns comercios utilicen escaparates de locais baleiros para promocionáronse. Na iniciativa participarán inicialmente 18 establecementos. Dos 129 locais baleiros analizados, o Concello entrou en contacto con 80 propietarios, pero, polo de agora,
só 18 se animaron a participar no proxecto. Trátase de escaparates ubicados no casco histórico e no ensanche, que outros comerciantes terán acondicionados a próxima semana. Para unha segunda fase, o Concello confía en aumentar o número de participantes. Para os donos dos locais baleiros, este proxecto permite chamar a atención sobre a súa disponibilidade e para os comerciantes en activo, permítelles achegarse a outros públicos. Ademais, a iniciativa mellora a imaxe da cidade. Esos locales vacíos que afean la ciudad, que, bueno, que se ha criticado mucho y con razón, porque bueno, pues dan una imagen de tristeza, de crisis, pues queríamos que no fuera así, que estuvieran ocupados, pero como os habíamos dicho en aquel momento, no queríamos que hubiera una pegatina, no queríamos que fuera algo que no tuviera movimiento, que no diera imagen de comercio de ciudad. Con lo cual fue cuando nos ocurrió esa idea de hacer esos escaparates con otros productos de otras tiendas que están en otros espacios de la ciudad. Y además, pues esas tiendas ganan en visibilidad respecto a otras posibles clientes. Pues falando de comercio, hoxe xa saben, empezaron as rebaixas, pero foron as rebaixas máis tímidas da historia, poida que polo tempo, pola situación económica ou porque moitas tendas adiantan os seus saldos, pero certo é que os cazadores de choio xa son unha especie en extinción nas rúas de Compostela. Todo muda e as grandes colas, as portas dos establecementos parece que pasarán a ser lembradas como algo exótico. Rebaixas. Antes 129 euros, agora 77,40. 50, 40 e 30% menos. A paisaxe da cidade muda ca chegada do mes de xullo. Comenzan as rebaixas e os comerciantes empapelan os escaparates con reclamos para que todos pequemos e nos deixemos levar pola tentación do consumismo. Pero a día de hoxe o mundo cambiou e se non fora polas cores rechamantes dos cartéis, as rebaixas do verán de 2014 arrancarían cunha discreción pouco coherente co mundo da moda. A que se debe este desánimo? ¿Por qué? Precisamente por eso. Desde la liberalización de las rebajas, que creo recordar que fue en julio de hace dos años, pues efectivamente pues cada uno puede hacer lo que quiera, cuando quiera, en el momento que quiera. Y aunque hasta el día de hoy se mantiene pues un poco como esa fecha oficial, en el caso concreto de verano, el 1 de julio, pero ya muy, muy descafinada, yo creo que es por mantenerla y en el transcurso del tiempo. Y si esto no cambia ni hay quien lo cambie, pues terminará desapareciendo. Na primeira mañá de rebaixas, as mulleres foron as protagonistas, todo tipo de perfis con obxectivos do máis variado. Moi floxo, a verdad que esperaba que houbera moita máis xenta e podes entrar nos comercios moi, moi ben, sin agobios. Veño ollar, non veño nada en mente, veño ollar. Se hai algo que merece a pena, ben, senón prefiero esperar. Yo ya no pienso en eso y no... Ya no me preocupa si está de rebajas o no, si en realidad me interesa. Deberían de tener PlayStation 4 ahí para poder jugar en lo que compran las mujeres. Ellos tenían, sabes, fichados en el sitio donde estaban, porque vine ayer a mirar donde estaban colocados. Eso de que sacan cosas de otros años, sí, sacan cosas, pero no todo es de otros años, o de ahora también. Isto de ir de rebaixas, se quere facer ben, é case como sacar unha carreira universitaria. Fagan caso dos expertos para sacar matrícula no máster na busca da ganga perdida. Pero polo xeral, eu creo que cousas básicas que nos van servir para sempre, pois a mellor unha gabardina, un trench, cousas así, porque senón despois atopaste con que tes un montón de roupa na casa, que si camisetas, que si cousas así, e que non as usas para nada. Entón eu creo que o mellor é invertir nalgo que vayamos a usar, calzado, que si cousas básicas, tipo, xa digo, gabardinas, abrigos, bolsos que necesites de verdad, e o resto é perder o tempo. Pero non se deixen levar polo desánimo. Hai moito tempo para presumir que as amizades do chollo que atopamos ou de arrepentirnos desa camiseta que compramos por barata, pero que acabará na esquina máis escura do armario. Máis cousas, 120 nenos están a participar nas actividades de conciliación que o Concello desenvolve en 4 centros socioculturais da cidade. De nova dúas, os rapaces desfrutan de diferentes actividades para que a vida dos pais poida continuar con absoluta normalidade. A diferenza do pasado ano, no 2014, houbo solicitudes masivas para as 120 prazas ofertadas polo Concello no seu programa de conciliación de verán. E que os pais vencen a obriga de seguir cumprindo no traballo, aínda que os seus fillos estean de vacacións. Un programa moi atractivo, profesionalidade e, sobre todo, bo prezo, explican esta ampla demanda. Efectivamente, de feito, pues, os prezos que hai nestes centros culturais son tremendamente pues, asequibles para todas as familias e aprova precisamente a demanda alta tan que tiveron, ¿no? Porque hai outros centros a privados que teñen un custes moi altos e que as familias non os poden asumir. Con cal, pues, entendemos que xa nos a labor dentro do Concello subvencionar este tipo de actividades para que podan conciliar todas as familias. O longo de todo o mes de xullo e de 9 a 2 da tarde, os cativos teñen
programadas diferentes actividades artísticas e deportivas. Os rapaces veñen a partir das 9 da mañá, teñen conciliación ata as 10, pouco de para que vayan activándose, non? A partir das 10 hai actividades ata 11:45 ou así. Suele ser unha deportiva primeiro e despois unha máis calma para manualidades, algo así. E a partir das 2 xa poden vir os padres a buscalos. As actividades son todos os días da semana, fin de semana non, e durante todo o mes de xullo. Ao final, os nenos o único que necesitan para ser felices é a outros nenos. E moito mellor se entre todos levan a cabo xogos tan populares como o clásico brilé. Al brilé se juega, se hacen dos equipos, e entonces un equipo tiene la bola e tiene que tirar al outro equipo para poder darle a unha persona del outro equipo con la bola. Quien este brilado tiene que ponerse atrás e uno tiene la pelota, la tira y brilar a los demás. Sí. Es peligroso, depende de la bola que utilices. Si es como esta, de espuma. ¿Qué de espuma? De espuma. Mañás de verán e de xogo estáse a desenvolver nos centros socioculturais de Santa Marta, Conxo, Vite e Fontiñas. Nos vindeiros días, e se o tempo acompaña, os cativos visitarán o Parque Acuático de Cerceda, o Castelo da Rocha e o Teatro Principal. Como novidade, este ano ofértase o servizo de madrugadores con almorzo pros nenos. E nalles contamos tamén que o alcalde recibiu esta mañá no Pazo de Raxoi o director da Real Filarmonía de Galicia, Ángel Curras e Paul Daniel, falaron da marcha da orquestra e das iniciativas que ten previstas para os próximos meses. O alcalde agradeceu o traballo de Paul Daniel e trasladou o agradecemento de toda a cidade. Pola súa parte, o director da Real Filarmonía de Galicia quixo salientar tamén o apoio que ten expresado Ángel Curras a diferentes iniciativas da orquestra e a súa apertura a cidadanía. Na reunión tamén se falou do concerto homenaxe ás vítimas do accidente de Angrois que a Real Filarmonía ten previsto ofrecer o próximo 27 de xullo. Toca xa achegarlles algunhas propostas para o seu tempo de lecer na nosa axenda cultural. Imos ver tamén que nos depara o tempo e unha información que nos facilita Meteo Galicia. Pedras de Santiago ofrécelle a información do tempo. Galicia quedará mañá nunha situación intermedia entre un anticiclón e un centro de baixas presións. Así, pola mañá, predominarán os ceos anubrados con chubascos e pola tarde iráse abrindo algún claro. A temperatura subirá lixeiramente e os ventos serán frouxos do norte. No xoves, os ceos estarán parcialmente anubrados na metade norte e máis despexados no sur. Aínda así, non se pode descartar algunha chuvia feble. As temperaturas subirán ata regresar a valores propios do verán e os ventos serán frouxos do norte. Pro venres agárdanse ceos anubrados e chuvias febles no litoral, mentres que no interior estarán máis despexados. As temperaturas baixarán e o vento será frouxo do oeste. Mañá en Santiago teremos ceos anubrados con chubascos pola mañá. Os ventos serán do norte, frouxos pola mañá e moderados pola tarde. As temperaturas mínimas baixarán ata os 11 graus e a máxima subirá ata os 24. Pro xoves agárdanse néguas matinais que darán paso a ceos despexados. Os ventos serán moderados do nordés pola mañá e do norte pola tarde e as temperaturas volverán subir sobre todo as máximas.
No venres teremos néboas matinais e pola tarde quedarán ceos con alternancia de nubes e claros. As temperaturas manteránse sen cambios, salvo lixeiros descensos das mínimas, e os ventos soprarán frouxos de dirección variable. Pedras de Santiago ofreceulle a información do tempo. Pois isto foi todo, non se movan, regresamos de contado co Preguntoiro.